Empezamos entonces, que son... Boa tarde, damos inicio a esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación, que ten como primeiro punto na orden do día a toma de posesión. Antes de empezar a sesión, quería comentar un tema, se pode ser. José Daniel. Bueno, a ver, comenta. A ver, o Grupo Municipal do Partido Popular presentou unha moción sobre a Antena de Santa Mariña para tratar de que fose neste pleno por ausencia para tomar unha decisión o antes posible. Entonces, bueno, non se incorporou esta orden deste pleno, pois o que queremos era solicitar, no caso de que efectivamente non vaya neste pleno, que se convoque un pleno extraordinario para debater ese tema, se pode ser a semana próxima. Bueno, na Comisión de Facenda xa explicamos que cando se presentou ese escrito non estaba a secretaria do Concello e que, por lo tanto, non había posibilidade de facer un informe xurídico a ese respecto e fomos nós quen ofrecimos a posibilidade de convocar un pleno extraordinario para poder facelo. Así que nós estamos, en todo caso, mantuvemos outra reunión coa empresa e, entonces, coas novedades que hai, a nosa idea sería a posibilidade de convocar un pleno. Por a nosa parte non hai ningún inconveniente. Podría ser a semana que ven? Miramos que data. Non me está dicindo alguna persona aquí. Non podo estar. Miramos en todo caso, pero bueno, se se mira fora daqui, ahora estamos para o pleno, despois miramos a ver que posible data pode ser en función tamén das novedades que se den. Bueno, iniciamos entonces o pleno, ahora sí, sendo as 19:05. O primeiro punto decía que temos na orden do día da toma de posesión do concelleiro do Partido Popular, do Miguel Ángel Rodríguez. Este pleno da corporación tomou razón do cese, da presentación da renuncia por parte de Luz do Porto Real, fixeronse os trámites necesarios para proceder a esa sustitución e o que toca agora é proceder a esta toma de posesión. Entonces, casi sin máis dilación, para que se poda participar despois normalmente na orden do día da sesión, pasamos ao acto de toma de posesión do concelleiro. Xura ou promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Allariz con lealdade ao Rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Prometo. Bueno, pois benvido, damoslle a benvida e esperamos, bueno, pois que sexa unha actividade fructífera que se desenvolva durante este tempo que queda do mandato. Segundo punto na orden do día, ordenanza municipal reguladora da prestación do Servicio Municipal de Recollida, Transporte e Eliminación de Residuos. A aprobación inicial si procede. Ten a palabra para defender este punto o portavoz do Grupo Municipal do BNG, Bernardo Varela. Bueno, isto é un trámite administrativo, pero ao mesmo tempo non é. A que me refiro con isto? Bueno, pois a Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e chans contaminados por a economía circular facía preciso, exixía a adaptación da normativa vixente en residuos ao que pon a lei nova, esta Lei 7/2022. Entón, o que se fai desde o Concello de Allariz é, efectivamente, elaborar unha nova ordenanza de residuos. A verdade é que esta nova ordenanza de residuos, como ben saben vostedes, tamén estou como representante na Deputación Provincial e prácticamente esa ordenanza que se fixo na Deputación Provincial é a que trasladamos aquí, adaptada naqueles casos o que sí que temos máis avanzado no Concello de Allariz, especialmente en canto ao tema de compostaxe. Outro día comentaba a alcaldesa que era unha ordenanza en principio para tempo. É certo que isto é algo novidoso en canto que a aplicación, por exemplo, estes días que me nomearon tamén na FEGAM representante para o tema de negociación dos scraps, estánse facendo novos convenios continuamente con distintas entidades e agora mesmo nos acaban de presentar o de embalaxes, o de Coembes, que é conocido como Coembes, ainda que agora entrarían tamén en liza outras novas scraps. Entón,
lóxicamente teremos que ir adaptándonos un pouco ás novidades, porque aí podese producir en non moito tempo unha novidade importante que sería o pago por recuperación, non algo que xa hai en moitos países de Europa e que aquí non existe. Entón, bueno, por exemplo, eso sería unha das fórmulas que teríamos que adaptarnos. En xeral, esta ordenanza o que vai é ligada, como decía, a esa lei que se aprobou en 2022, que non deixa de ser unha adaptación á legislación europea, ao que emana de Europa, e que fai moita fincapé no que sería a separación dos residuos. E, polo tanto, artéllanse dentro da ordenanza todos aqueles ámbitos, desde como se fai hasta a sensibilización que deberíamos co Concello facer para elo, hasta tamén as medidas correctoras que se trasladarían aos usuarios en caso de non facer como marca normativa esta separación de residuos. Foi exposta ao público, tivo un período de exposición ao público no tabuleiro de anuncios municipal, pero no tabuleiro digital, porque ahora xa é máis todo a través de digital. Non houbo ninguna reclamación durante ese período e, como indicaba inicialmente, é unha ordenanza na que camiñamos xuntos a nivel ourense, porque entendemos que isto é o que debe de ser, e a adaptación obligatoria que tiñamos que facer, que moitos concellos non teñen feito, pero que ao longo deste ano tiña que estar obrigatoriamente, en principio, en vigor a ordenanza adaptada á Lei 7 de 2011. Nada máis, moitas gracias. Por parte dos grupos, Grupo Popular. Nós, como xa saben, hai algúns aspectos da ordenanza reguladora do lixo coas que non estamos de acordo, como xa comentamos nun pleno anterior. En consonancia con eso, vamos a absteñer, por coherencia, digamos. Por parte do Grupo Socialista. Estamos de acordo e imos votar a favor. Eu somente, se me permite unha aclaración, esta é a ordenanza reguladora da prestación do servizo, transporte e eliminación de residuos de competencia local, non é a ordenanza fiscal. Son cousas distintas e cada unha coa súa... Non, sabemos que son cousas distintas, pero están relacionadas. Entonces, por eso, dicía que en coherencia, que vamos a absteñer. Simplemente a nivel aclaratorio. Sí, non, está claro que é distinto. Ben, procedemos entonces a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e ca abstención do Grupo Popular. Terceiro punto na orden do día, convenio de cooperación horizontal entre o Concello de Allariz e Taboadela, aprobación inicial se procede. Ten tamén a palabra o concelleiro responsable do servicio e portavoz municipal do BNG, Bernardo Varela. Bueno, pois este é un convenio que a verdade é que podemos dicir que por fin chega a este pleno. Levábamos tempo tentando traelo, pero tiñamos un problema, e é que, como ben fala aquí, é un convenio de cooperación horizontal, é dicir, necesitábamos a outra pata desta cooperación horizontal, que neste caso era o Concello de Taboadela. Como ben saben vostedes, xa a mediados deste ano caducou a concesión de auga e saneamento que tiñamos realizada a Espina e Delfín. Fíxose no seu momento, en tempo e forma, a prórroga dese servizo, precisamente para dar tempo, como non o fixéramos no seu momento, a licitación deste servizo, que é un servizo fundamental na actividade de calquera concello. E sí que é certo que desde un primeiro momento entendíamos que isto tiña que ser un concurso realizado en conxunto polos concellos de Allariz e Taboadela, xa que temos instalacións que compartimos. No caso concreto, estamos a falar da estación de tratamento de auga potable situada Ondo Limia. Bueno, aí, por fin, desde o Concello de Taboadela, que tiñan un problema burocrático, vamos a chamar, nos fan chegar esa aprobación por parte deles do convenio que lles trasladamos no seu momento. Este convenio para o que establece a licitación dos pliegos de prescripcións técnicas e despois o pliego de condicións económicas da licitación. Neste caso, vamos a compartir o custe
O estudio económico, sí. E vamos a compartir económicamente o custe deses pregos. Estamos falando de que sería 80%, 20%, 80% Allariz, 20% Taboadela, porque é aproximadamente en número redondos os usuarios que ten un e outro concello. Por lo tanto, entendíamos desde ambos concellos que será un reparto xusto. Por suposto, garante que ambas as dúas administracións estarán representadas a hora de poder facer esa licitación, e o marco máximo que recolle son 17.000 euros por licitación. Comentábamos outro día se era caro ou barato. Nós entendemos que non é caro nin barato, depende da calidade do estudo que nos trasladen, porque sin este estudo é imposible, sin unha boa calidade neste estudo, é imposible despois facer unha licitación para algo que efectivamente vai a ser por moitos anos, porque estas licitacións sempre son moitos anos, e moi importante para o desenvolvemento de Allariz, xa que a auga e o saneamento, dende logo, son unhos servizos fundamentais en calquera administración local. Polo tanto, a proposta que traemos hoxe a pleno é aprobar este convenio que xa foi aprobado polo pleno do Concello de Taboadela para dar os seguintes pasos neste proceso de licitación que nos levaría no horizonte do ano 2026 a poder ter sacada a concesión de auga e saneamento dos concellos de Allariz e Taboadela. Insisto nunha cousa, solamente por aclarar: o que vamos facer é a licitación conxunta, despois cada un dos concellos, unha vez este licitado e adxudicado, asinarían o contrato por separado. O convenio é horizontal a hora de levar adiante todo o que sería o proceso de licitación. Despois, a empresa concesionaria, quen sexa, asinaría con Concello de Allariz e con Concello de Taboadela, sabendo que temos instalacións compartidas, por suposto. De acordo? Por parte dos grupos, do Grupo Popular. Nos, no seu momento, dixéramos que esta fase en que estamos hoxe precisamente que tardía non, o seguinte. É dicir, tiñan un coñecemento perfecto de cando se remataba o contrato de concesión con Espina Delfín, tiveron tempo de sobra para preparar esta fase de análise dos contratos que se van a facer a partir de agora, do estudo de viabilidade económica e de redacción dos pregos de cláusulas administrativas e técnicas. Deberon facer como mínimo fai ano e medio, é dicir, están con un retraso enorme. Non é que os pillara de novo, é dicir, sabían perfectamente cando se remataba o contrato con Espina Delfín e este proceso debeuse facer como mínimo fai ano e medio. Eso xa o comentamos en outro pleno, e isto é tardío. De tal maneira que, hai unha especial vinculación, neste caso, con Espina Delfín, que xa non debería ser, é dicir, non debería haber unha prórroga con Espina Delfín se as cousas se fixeran en tempo e forma adecuadamente. Dito eso, que xa o comentaba en outro pleno, sí que nos parece excesivo o contrato de servizo que se pretende contratar, o estudio de económica, en 17.000 euros, ainda que sea con IVA incluído. Tamén nos parece excesivo que por a redacción de prego de cláusulas administrativas e técnicas se prevén en 17.000 euros IVA incluído. É verdad que deste prego, sobre todo a parte do prego, depende unha concesión anual á empresa concesionaria que é dun enorme valor. De feito, un programa de gastos previstos para o orzamento de 2026 está prevista unha partida para todo ese programa de 900.000 euros, é dicir, que é unha partida moi importante respecto do presuposto do orzamento total do Concello, é un porcentaxe moi elevado. Pero, aínda así, parecenos que é un presuposto moi elevado, digamos, o contrato, a cantidad que se presuposta. Votaremos en contra. Por dos motivos, por retraso en tratar de sacar esta contratación dos servizos que se sacan, e tamén por a cuantía dos mesmos. Por parte do Grupo Socialista. Bueno, neste último punto dos orzamentos, como o último día na comisión se deron as oportunas explicacións, non temos nada que obxectar. Vale, por parte do Grupo do Goberno. Sí, bueno, eu é que ás veces vou a dar unha pequena explicación. Concello de Ourense, ata fai pouco vostedes eran socios dese goberno. Non quero fallar, pero máis de 6, de 7, de 8 anos leva ese prorrogado.
creo que vamos a ser o Concello da provincia de Ourense que máis áxil resolveremos a renovación dun contrato deste tipo. E, se non, desmítanvos vostedes que non teño problema ningún, nin inconveniente. A partir dese detalle, que ao final o que fixemos é efectivamente prorrogar por un ano esa contratación. Un ano, xa digo que aquí estamos falando de decenios, non estamos falando de anos. E, por outro lado, outro día poñalles un exemplo, vostede non estaba nesa comisión, pero poñalles un exemplo moi cercano porque foi este ano e foi nun concello importante da provincia de Ourense. Efectivamente, licitaron o contrato e sabe por canto sacaron? Por 6.000 euros. Sabe que repercusión tuvo eso a hora de dar a unha empresa ese contrato? Unha perda para o concello e, polo tanto, para todos os seus veciños e veciñas de máis de 6 millóns de euros que ofertaba de millor o segundo, bueno, o que tiña que quedar de primeiro, parece, pero que quedou de segundo frente ao que quedou de primeiro. Fíxese vostede, 17.000 euros frente a 6 millóns. A verdade é que eu teño moi claro que os proxectos teñen que estar moi ben feitos, que deben de ter unha garantía absoluta de imparcialidade, porque senón o problema que hai é que ás veces, efectivamente, hai empresas que, entre comillas, dopan a estudios para que fagan uns, digamos, estudos moi baratos que ao cabo salenlle moi caros ao público. E, dende logo, neste Concello non o vamos a permitir. Nada máis, moitas grazas. Turno de réplica. Que outros concellos teñen un notable retraso, incluso un gran retraso na tramitación dun expediente, non quere dicir que en o Concello de Aderiz, por ese motivo, se pode facer ou dar lugar a un gran retraso, porque en este caso, ademais, teñen, como dixen antes, coñecemento de cando finalizaba o contrato. Segundo, nós estamos de acordo que se debe licitar de forma aceitada, digamos, tanto o estudio de viabilidade como a redacción do prego de cláusulas administrativas, porque de eso depende, precisamente, as condicións que terán que cumplir as empresas que se presenten. E non nos xugamos poucos, ademais, comentei no antes, o programa de gastos son 900.000 euros. Ainda así, de todas formas, seguimos parecendo caro. É dicir, nós non dicimos que se regale, digamos, porque evidentemente, ademais, hai unha responsabilidade de quen fai esa redacción. Entón, convén que ese prego de cláusulas que sea o mellor posible. Pero, bueno, non quita que a nós nos parece elevado. Non sei se hai alguna cuestión máis por parte. Bueno, en todo caso, decía antes Bernardo ben que nin é caro nin é barato. En realidad, as empresas teñen estas tarifas, as que traballan de forma independente teñen estas tarifas todas. Non as marca o Concello de Allarín, non marca tal. Todos fan estes traballos, salvo en cidades, que son contratos bastante maiores, e todos fan por 2 contratos menores. Co cual, nós podríamos optar por irnos a unha solución máis barata e que nos pase o que lle ten pasado a outros concellos, ou podemos irnos ao mercado no que sí que se presentan empresas que sí que teñen independencia, non están vinculadas a ninguna concesionaria e, por lo tanto, que ofrecen máis garantías. Esa é a opción que nos parece mellor para o Concello de Allariz e por iso é a que traemos a este pleno da corporación. Sometemos entonces a votación. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Benerá, do Partido Socialista e co voto en contra do Partido Popular. Punto número 4, cesión de contrato, concesión administrativa a Pousada Torre Lombarda. Aprobación si procede. Ben, xa explicamos na comisión para dictaminar estes asuntos do pleno que a concesionaria que estaba realizando a explotación da Pousada Torre Lombarda, propiedade municipal, por un período de 20 anos e con unhas cláusulas que viñan determinadas no propio plego que se aprobou e que, por tanto, foi trasladado ao contrato, presentou un escrito a través do cual solicita a cesión do contrato. Explicamos tamén en esa mesma comisión que o órgano de contratación desta concesión administrativa era o Pleno do Concello e que, por tanto, que correspondía tamén ao Pleno do Concello aceptar ou non a cesión dese contrato a un terceiro. Dimos conta tamén, e así figuran tamén no informe de Secretaría, de cuáles son as condicións que se deben dar para que unha empresa que ten a concesión dun servicio, unha concesión administrativa como a que tiña este, do hotel, da Pousada Torre Lombarda, poda facer a cesión a un terceiro deste contrato.
En este mismo informe se dá conta de que a solicitude presentada cumple todos os requisitos, se deu o porcentaxe executado xa do contrato, por lo tanto, esa parte cúmplese tamén no que ten que ver cos requisitos tanto para a xestión, os técnicos como os financeiros, para poder proceder a esa aprobación da cesión deste contrato e, por tanto, unha vez que se dan todas e cada un dos criterios que teñen que darse para proceder a esa cesión, o Grupo de Goberno aquí presenta esta proposta de cesión para sometelo a súa aprobación se procede. Por parte do Grupo de Goberno, lóxicamente, o noso voto vai a ser favorable, a nosa idea de que durante os 7 anos que quedan de contrato vixentes, a Llarid poda seguir disfrutando dun aloxamento como de Pousada da Torre Lombarda e da contribución que fai esta mesma concesión a postos de traballo tamén, tanto directos como aqueles indirectos que se derivan dos hóspedes que están aloxados na Pousada Torre Lombarda e, por tanto, con esa necesidade de continuar co mesmo número de camas que temos na actualidade. E, ao mesmo tempo, poder mellorar que por razóns que teñen que ver cos motivos polo que a cedente pide que se aprobe isto, poder recuperar algún dos servicios que por esas circunstancias que presentan non podían darse en este momento e que tiñan que ver con cuestións de saúde fundamentalmente. Por tanto, creemos que no caso de que, en este caso, que non é posible que continúe a concesionaria original, a mellor opción é aceptar esta cesión do contrato para poder rematar estes 7 anos que quedan. Por parte dos grupos? Sí, nos, cando teñen feito este tipo de concesións, sempre dicimos que nos parece o plazo dado de 20 anos moi largo. Unha prova de que é demasiado largo témola precisamente en este momento, en que aos 13 anos a empresa concesionaria vai deixar de levar a Pousada e buscou unha alternativa para que alguén se subrogase a súa función. Nos pensamos de que debían ser plazos 10 anos, un pouco máis, que podían estar, en o mellor dos casos, suxeitos a posibles prórrogas, pero sacar con plazos de 20 anos, en 20 anos hoxe as cousas evolucionan moito desde o primeiro ano hasta o ano 20. Dito eso, ademais, de alguna maneira, ao facerse a cesión e esa cesión facela a empresa concesionaria a outra empresa que se pon en contacto con ela, aínda que xurídicamente e técnicamente pode ser correcto, de alguna maneira prodúcese unha restricción efectiva da competencia no mercado. É dicir, se houbera un procedimento máis aberto, posiblemente podría haber máis empresas interesadas en subrogarse que a concesión da empresa que se lle deu. Como é a propia empresa que presenta esa posible subrogación, unha empresa que ten interés, as condicións e as capacidades da nova empresa non están garantizadas da mesma maneira que se houbera un proceso plural. Entón, en este caso, non hai ese proceso plural. Volvo a dicir que, aínda que técnica e xurídicamente pode ser correcto o proceso. De feito, non digo que pase en este caso, pero podría darse incluso un fraude de lei. É dicir, que en un concurso se presentaron unha serie de empresas que unha delas que cumplira todas as condicións fose a mellor e despois que subrogase xa previo acordo con outra segunda empresa pasado o plazo determinado e se subrogase en unha segunda empresa. Podría darse lugar a un fraude de lei en ese caso. Entón, non dicimos que pase, pero de alguna maneira sí que hai unha restricción efectiva na competencia no mercado, porque hai unha única empresa que opta a esa subrogación. Nos pensamos, a pesar deso, de que debe continuar a concesión, e dado que xurídicamente se cumplen os requisitos necesarios, vamos a absteñer en pro de que, digamos, que continúe funcionando a Pousada da Torre Lombarda. Pero queremos que se debe pensar para a próxima concesión, ver o plazo que se prevé, que ten unhas contraindicacións como a que estamos vendo en este momento e, ao mellor, creemos que podía ser máis lóxico un plazo máis curto.
parte do Grupo Socialista. Sí, ata que punto se podría facer iso, que se xa un plazo máis curto? Porque, claro, visto dende fora, pode haber concurrencia de máis empresas, podría dar a oportunidade a outras empresas que se subrogaran, e así sempre vai ser esa, non? A que se elixiu, bueno, a que se fixo. Ben, vamos a ver, por aclarar, non sei que non estamos facendo a lei, o que estamos facendo é aplicando, e efectivamente, isto non é que poda ser correcto, como decía o concelleiro do Partido Popular, é correcto, é que é así, que a legislación é a que marca un procedimento e efectivamente é así. Hai unha opción de non ir a este procedimento e é que o Concello decidira rescindir ese contrato e, por lo tanto, asumir a indemnización que suporía non só a porcentaxe de canon polos 7 anos que quedan, sino tamén ese lucro cesante, porque quedan 7 anos de explotación e, por lo tanto, 7 anos que estaríamos privando a concesionaria tamén dos ingresos que se poden derivar de aí. Quero dicir que todo eso nos obligaría a ver como faríamos para decidir que non aplicamos o que a legislación dice, que é esa opción de ceder o contrato e, por lo tanto, irnos a unha opción diferente. Por iso nos creemos que, tendo en conta, ademais, que cando sacamos a licitación Torre Lombarda e de forma similar ao resto das concesións que se fixeron tamén, neste caso Torre Lombarda, presentouse únicamente unha persoa para a explotación de Torre Lombarda. Entonces, é verdad que non deixa de causar extrañeza aos que levamos un tempo vendo como é así o devenir das cousas, ver como se poden facer licitacións que conlevan, e así se establece nos seus pregos, unha inversión por parte da persoa que asume despois a concesión realmente importante, porque son concesións realmente importantes, non polo canon, sino pola propia inversión. O Concello fai unha inversión importante no que ten que ver coa rehabilitación do edificio, pero hai que ver que tanto nos servicios de restauración que teñen estes aloxamentos e demais, esa inversión en equipamento, mobiliario, cociña e demais, corre por conta do concesionario. Por eso, en realidad, se se prorratea o canon que fan efectivo no Concello, o aluguer é realmente barato. Se o equiparáramos a un aluguer, sería realmente barato. Por qué? Porque están pagando canon, pero a maiores están facendo unha inversión moi importante aí. E por eso, para amortizar esa inversión, é necesario garantizar un mínimo número de anos que permita que alguén se presente. Senón, a outra opción que cabría sería que o Concello fixese a inversión, desde a cuchara ao tenedor, a unha silla ou a colcha das habitacións. E, por tanto, con un coste para as arcas municipales tremendamente importante, que repercutiría despois, que recibiría ao cabo dunhos anos de remate da concesión, ainda que foran esos 10, pois con un nivel de deterioro e, por tanto, de non reposición, a non ser que fóramos facendo inversións permanentes, importante. Ese polo que se optou por un modelo como este, que ten un canon moi axustado se se fixera o exercicio e dividilo en meses, porque ten extra contrapartida da inversión. Por tanto, eu creo que non se lle pode pedir a iniciativa privada, porque a iniciativa privada, lóxicamente, como o seu nome indica, vai a xestionar un edificio que é importante para o proxecto que se desenvolve aquí e para o desenvolvemento económico, pero lóxicamente é unha empresa e ten que ter, lóxicamente, un beneficio que lle permita vivir desa explotación. Entonces, por iso hai que axustar as cantidades e as inversións que se fan, os canos que solicitan e os anos necesarios para que se poda proceder a esa amortización. Isto é unha proposta de colaboración público-privada que o Concello leva facendo durante moitos anos, que ten tido un resultado importante con concesións que se foron renovando. De feito, Torre Lombarda se concedera inicialmente a Reatur subrogara cando se presentou unha iniciativa privada que plantexou a posibilidade de subrogarse nun contrato que Reatur tiña. Reatur fixo inicialmente porque non había ninguén para facelo en aqueles momentos que se iniciaba o proxecto de Allariz e a rehabilitación de Torre Lombarda. Aí había unha oportunidade para seguir implicando a iniciativa privada e Reatur, pois o que fixo foi ceder ese contrato en este caso a Mónica Calviño, que tiña ahora. Mónica Calviño despois volveu a presentarse, cando volveu a salir a concurso o tema, ela sola en este caso, e foi a xudicataria, e ahora, por circunstancias que teñen que ver, con cuestións persoales e de saúde, o presenta. Eso non significa que nós non consideremos que sigue sendo un modelo que ten tido un funcionamento aquí ben exitoso. E, de feito, hai outras concesións de hostelería das que todos disfrutamos,
que se teñen presentado ao cabo destes 15 anos por outros 20 anos máis e repetindo e millorando cas inversións que van facendo tamén estes propios servicios e estas propias edificacións. Por lo tanto, eu creo que hai que ponderar porque algunha proposta como esa inviabilizaría que a iniciativa privada poda asumir a xestión de algo que sería incapaz, absolutamente incapaz de poder amortizar. Estamos falando aquí do número de habitacións tamén que estamos falando. Estamos falando de 9 habitacións. Por lo tanto, con unha inversión en un edificio como este, que son unhas inversións importantes, ou ten un período de amortización, ou senón, dificilmente vamos a poder contar con servicios como os que temos. Sí. Nós insistimos en que, a pesar de todo, o exemplo que temos hoxe precisamente debería facernos pensar en buscar fórmulas alternativas a plazos tan longos de concesión. É dicir, creo que é de sentido común que se ve que pode haber alguna dificultad, pois dicir, bueno, hasta ahora non nos ten fallado o sistema, pero esta vez si nos falla. Comentei antes a posibilidade de fraude de lei, neste caso é realmente difícil porque pasaron 13 anos, pero podría darse un fraude de lei con un período máis curto. Por outro lado, non sei se se fixaron, pero no acordo que hai entre empresas non hai unha contraprestación para a nova empresa que se subroga a primeira. Se a primeira empresa tiña uns custos, como falou a alcaldesa, de inversión que tiña que amortizar ao longo de 20 anos, no acordo que hai entre empresas que facilita a subrogación, non se ve que haxa unha contraprestación por parte da nova empresa que, teóricamente, debería compensar a primeira empresa capaz de proporcional dos anos que lle quedan de contrato. Eso non invalida o acordo, pero non deixa de ser un pouco extraño. Vamos a facer un pouco de memoria. O canon xa foi ingresado íntegramente ao Concello. A concesionaria non lle debe nada ao Concello. É un único canon, e as inversións que estaban contempladas xa foron realizadas tamén. Por lo tanto, as inversións están executadas e o canon foi ingresado porque se ingresa en un único pago. Por lo tanto, para o Concello non hai, en este caso, ningún prexuicio. Non estou dicindo eso, estou dicindo... Por favor, eu non interrompo. En este caso, nos consideramos que non hai ningún prexuicio. E despois, todas as persoas que estamos aquí, todos os membros que estamos aquí, conocemos tamén a legislación, olimos os informes para velo, e digo, en este caso, en todos estes anos, que a cantidad de edificacións que se instalaron así servicios que teñen concesións municipales, o segundo caso, en este caso, e un porque implicaba a empresa municipal e foi unha cuestión voluntaria do propio Concello, danse todas e cada unha das condicións que foron todo o contrato. De feito, estes novos cesionarios teñen que asinar o mesmo contrato e teñen que cumprir todas e cada unha das cláusulas. Eso establece a legislación. Non se pode variar nada con respecto ao contrato original. Por lo tanto, o Concello que pasa que vai ter o mesmo contrato, nesta hora asinado por outro concesionario, pero exactamente coas mesmas condicións. E, por lo tanto, sin incumplimentos no que ten que ver cos intereses do Concello. Se me permite, explico porque entendeume mal a explicación. Se me permite unha explicación porque me entendeu mal. Non digo que haxa un posible prexuicio ao Concello, ademais, comentei ao principio que jurídico-técnicamente estaba correcto. O que digo é que é extraño que a empresa que se subroga non faga unha compensación económica á primeira empresa, non ao Concello, por a parte proporcional dos anos en que se subroga. É dicir, se fose unha economía de empresas, iso é o que faría, seguramente. En este caso, no contrato que figura aquí, non aparece esa compensación, pero non ao Concello, senón á primeira empresa. Bueno, lógicamente, aquí non aparece nada, porque aquí o Concello que vela é polo contrato que ten coa concesionaria, non por acordos que pudera haber de cesión de material que poda haber ali, por tanto, da compensación que fagan. Quer dizer que iso non é unha cuestión que teña que ver co Concello. Ben, sometemos entonces a votación este punto, cesión do contrato de concesión administrativa Pousade de Torre Lombarda. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, do Partido Socialista e coa abstención do Grupo Partido Popular. Punto número 5.
orzamento 2026. Aprobación inicial, si procede. Ben, en canto ao orzamento para o ano 2026, en primeiro lugar, como sempre, e atendendo aos informes que obran no expediente, existe un cumprimento no que ten que ver cos obxectivos legalmente establecidos, estabilidade, regla de gasto, etc., que, por tanto, dan conta de que o Concello, non só en este exercicio, sino quero recordar tamén en exercicios anteriores, ven cumprindo escrupulosamente ano tras ano coas reglas fiscais, incluso aqueles anos no que non operaban as reglas fiscais con motivo da pandemia, que, por tanto, tuvo unha flexibilidade con respecto a esos obxectivos. O Concello presentou unhas contas saneadas en todo momento, unhos orzamentos que despois se viron materializados na conta xeral. E, por lo tanto, en este orzamento para 2026, a primeira cuestión que nos parece a nós relevante é que tamén, tal e como obra nos informes, estamos presentando no que ten que ver ca normativa aplicable un orzamento que cumpre escrupulosamente. Como en anos anteriores, preséntanse conxuntamente tanto as contas, a previsión de contas do Concello como a previsión de contas de Reatur, e iso fai que presentemos aquí estas contas que vou a detallar. Intentarei non estenderme en demasía. O orzamento para 2026 ascende a 7.658.129 euros. Igual que en anos anteriores, creo que é importante recordar, e sempre o facemos así, cuáles son os criterios que nos levan a esgrimir en cada un dos capítulos as partidas que aparecen aquí e que teñen que ver con uns criterios para nós importantes. Unha, ser extremadamente cautelosos cos ingresos, extremadamente cautelosos para non contabilizar máis alá daquelas previsións de ingresos que ano tras ano se veñen materializando e que, por tanto, que nos permiten non especular e ter uns ingresos rigurosos para despois non ter sorpresas no que ten que ver cos gastos. Tamén, como criterio para confeccionar estes orzamentos, se fai un escrutinio importante non só do estado de execución deste ano, sino tamén do histórico de ingresos e gastos de exercicios anteriores, de maneira que, a pesar de oscilacións que pode haber en algún dos exercicios, ese histórico nos permita, tanto, sobre todo no capítulo 2, ter claro que estamos facendo unhas contas que, aínda que despois o incorporar en algúns casos concesións de subvencións e demais sufran variacións, non peligren o que é a prestación de servicios e o mantemento de infraestructuras e equipamentos por ter previsto o que é o gasto anual. E, por tanto, con esos criterios se establecen as partidas que veñen aquí, que teñen que ver no capítulo de ingresos, as máis relevantes no capítulo 1 de impostos directos, 1.826.900 euros. Aí a partida fundamental que está dentro deste capítulo é o IBI, que ascende a 1.485.000 euros, e cun ano máis non se presenta ningunha proposta de subida aquí, como xa por outro lado vimos, porque senón esa modificación tería que vir ao pleno no que aprobamos as ordenanzas fiscais e, por lo tanto, telo sometido xa a debate. Outro capítulo importante a destacar en ingresos son as tasas e outros ingresos. Aí ascende a 1.992.000 euros, prácticamente 2 millóns de euros, no que, como ben decía antes o concelleiro do Partido Popular, 900.000 se corresponden tanto en ingresos como en gastos a xestión de auga e saneamento, por tanto, tanto en ingreso como gasto. E o resto ten que ver con, lóxicamente, as tasas e os impostos municipais. No capítulo 4 de transferencias corrientes ascende a 2.800.000 euros. O máis salientable aí é que está incorporada a participación nos ingresos do Estado xa cas estimacións achegadas pola Federación Galega de Municipios e Provincias, o que lle correspondería ao Concello de Allariz en 2026, unha vez que por parte da Federación se lle solicitou e fixo ese cálculo, e que ascendería a 1.720.000 euros. No que ten que ver
co allamento de inversións reais, estamos falando dunha cantidad que no orzamento municipal representa moi pouco e que ten que ver solamente con 1,8% e que tanto en ingresos como en gastos se dá en función de que se dé tamén ou non o ingreso. No que ten que ver ca capítulo 7 de transferencias de capital ascende a 763.898 euros e está perfectamente detallado no descomposto nas diferentes partidas no estado de gastos a que se corresponden esos 763.000 euros e que teñen que ver con financiación externa aportada por outras administracións e que, por tanto, acaban compondo no que ten que ver con inversións fundamentalmente, con subvencións que teñen que ver fundamentalmente con inversións de 763.898 euros. Hai unha diferencia con respecto ao ano anterior e co ano anterior se contemplaba o plan de sostibilidade turística. Este ano, aínda que durante o exercicio 2026 vai a seguir executándose a última das anualidades do plan de sostibilidade turística, non aparece porque sí que estaba orzamentada no exercicio anterior e por un criterio de intervención o que se fai é, con unha financiación afectada, non volver a contemplar no orzamento do 26 algo que xa se contemplou no orzamento do 25 e que tiña que ver co convenio suscrito polo Concello de Allariz no que se concedían por parte do Ministerio de Fondos Next Generation, dos fondos Next Generation, 1 millón de euros. Eso no que ten que ver cos capítulos de ingresos, no que ten que ver cos capítulos de gastos. É importante aí salientar no que ten que ver tamén aquí co resumen, por ir facendo así un detalle dos diferentes capítulos, que o capítulo 1 de gastos de personal ascende a 3.187.146 euros, unha cifra realmente importante e que ven dada ese incremento que se dá con respecto ao exercicio anterior por dous motivos fundamentales. O primeiro deles, que o Concello de Allariz aprobou no exercicio 2025 a RPT, e, polo tanto, 2025 finales do 24 a RPT. Para eso o que tiña era dotado un fondo de contingencia para poder asumir o coste de aplicación da RPT, pero ahora no 2026, lóxicamente, a RPT xa está aprobada. Unha vez que está aprobado, o que se fai é dotar, como marca a legislación, dotar de fondos toda esa RPT, ainda que algunha desas plazas que aparecen na RPT está vacante, pero, lóxicamente, hai que dotalas todas e, por tanto, están incluídas aí as subidas que hubo e as regularizacións que hubo por a RPT, máis algunha desas plazas que, as plazas que tampouco que non están vacantes, pero que aparecen na RPT. A maiores tamén se incluíu no capítulo de persoal, no capítulo 1, o acordo que o Goberno chegou fai poucos días cos sindicatos, fai 10 días, creo, máis ou menos, 8 de días, cos sindicatos e que ten que ver ca remuneración, cas actualizacións das remuneracións, cas subidas, e tamén en ese mesmo acordo aprobou tamén con carácter retroactivo unha subida con respecto ao exercicio 2025 e, por tanto, dotamos xa ese incremento que se aprobou con carácter retroactivo para poder compensar ese exercicio 2025 aos traballadores e traballadoras de Allariz conforme a ese acordo. Por tanto, telo dotado xa e que non nos obligue a ter que facer unha modificación de créditos. No capítulo número 2 de gastos de bens correntes e de servicios ascende a 2.766.513 euros e aí é importante destacar que no que ten que ver cos programas de urbanismo e vías ascenden a máis de 615.000 euros, 615.653 euros. É certo tamén que hai unha subida no que ten que ver ca recollida e tratamento de residuos e que ven determinado tamén polo que temos falado tanto durante o ano pasado como este, que a aplicación da nova legislación e, por tanto, un incremento no coste do servicio maior e, por tanto, sitúa xa en 438.807 euros a recollida e o tratamento. No que ten que ver con limpieza viaria e con parques e xardíns,
estamos prácticamente no medio millón de euros, 493.000 euros. No que ten que ver ca protección e mellora do medio ambiente temos que sumar 302.000 euros máis. Hai despois tamén unhas consignacións importantes para partidas que son impropias, para servicios, programas que son impropios, que non son competencia municipal, e xa o temos discutido aquí, debatido aquí en algunha ocasión, e que teñen que ver fundamentalmente con benestar social, que ascende a 734.066 euros. Aí, en estos 734.066 euros, está incluído, a parte que acaba sumando maior gasto e que ten que ver co sistema de aplicación do sistema de dependencia, que creo que bo, e en todos os plenos aproveitamos para recordalo, porque é unha reivindicación unánime por parte dos concellos, e é que somos os concellos os que estamos pagando 50% do importe da dependencia. Eso é algo auténticamente escandaloso a día de hoxe, que sigamos asumindo o 50% do coste da dependencia, a pesar de que a lei de dependencia dice que os concellos só temos que asumir a xestión, pero que non temos que asumir o financiamento dunha competencia que, a través da lei Montoro, foi claramente adxudicada ás comunidades autónomas. Eso, a maiores a eso, para sumar esa cantidade total, se lle suma o Servicio de Axuda no Fogar propio do Concello, todos os programas que teñen que ver co envellecemento activo, con muller, con educación familiar, con participación cidadá, etc., e que acaban sumando esos 734.000 euros. Hai outra competencia tamén que estamos asumindo, a pesar de que o pacto local que se asinou entre os concellos e as xuntas, se non recordo mal, no 2008, tamén pasaba a programar tamén estos gastos que estamos facendo os concellos, instaba a asumilo periódicamente e tal, e transitoriamente, e seguiríamos facendo os concellos, pero que despois irían sendo asumidos paulatinamente por parte da Xunta de Galicia, o que ten que ver co mantemento dos centros docentes, e que ten que ver ca limpieza e co mantemento tamén desas instalacións. No caso do Concello de Allariz, o coste ascende a 174.000 euros, que en realidad deberían ser un gasto que estivera asumindo a propia Xunta de Galicia, e que para o Concello de Allariz supón un gasto importante, como decía, ascende a estos 174.000 euros. Hai unha cuestión tamén importante, e que ten que ver con servicios complementarios de educación, ca escola infantil, e é que tamén aí, por parte do Goberno Central, aprobouse a gratuidade das escolas infantiles. Esa gratuidade das escolas infantís, o que ten que ser, que todos conocemos como garderías, o que viñamos conhecendo como garderías, o que paciera que as familias pasaran a ter un coste cero para ese servicio, e curiosamente, quen aproba o gasto e quen o gestiona, neste caso a Xunta de Galicia, o que fai é trasladar aos concellos boa parte dese coste, e, por tanto, aproba as medidas, pero pagámolas os concellos. No caso do Concello de Allariz, esa cofinanciación xunto coa Xunta de Galicia dese servicio, que é gratuito para as familias e que ademais ten a derivada, eu creo que, a meu ver, escandalosa no que ten que ver cas garderías infantiles privadas, que ascende a 148.862 euros, unha cantidade realmente importante tamén. No que ten que ver con cultura e festexos, os gastos ascenden a 443.994 euros. Estou falando dos importes totales por programas, a 443.994 euros, e iso ten que ver non só ca programación cultural estable durante todo o ano que temos, co mantemento da rede de museos tamén que temos, sino ca organización de festas, non só o que son festas patronais, porque a festa do boi está asumida por a Asociación Sandarzúa, senón o que ten que ver tamén con festas etnográficas e demais eventos festivos que se fan. E, sobre todo, como dicía tamén, as escolas artísticas, que son un número moi importante delas, e que teñen non só a nenos e nenas, senón tamén a un número de adultos tamén importante.
No que ten que ver con mocidade, o mantemento da Casa da Mocidade e a súa programación ascende a 65.131 euros, e no que ten que ver coa área de deportes ascende a 627.714 euros. Eso ten que ver non só co mantemento das escolas deportivas, cos acordos de xestión a través de diferentes clubs, o que se fai directamente, ca práctica deportiva que tamén se fai directamente, sobre todo na piscina municipal, sino tamén ca organización de eventos deportivos e, como non, co mantemento do número tan importante de equipamentos deportivos cos que conta o Concello de Allariz, fundamentalmente o pabillón municipal, a piscina climatizada e tamén a cidade deportiva, que, como vostedes saben, non só son 3 campos de fútbol, sino tamén canchas de pádel e de tenis. Por tanto, un equipamento deportivo que, unido ás escolas de fútbol, baloncesto, piragüismo e hípica, acaba sumando un coste anual de 627.714 euros, e que son un servicio que ten máis de 200 nenos e nenas solo en cada escola municipal deportiva. En a hípica, por suposto, menor cantidade. E, con unha programación que nos ten levado a poder facer aí desde programas para adultos a programas para xente nova. En relación coa industria, comercio e turismo, en este orzamento aparecen unhas cuantías de 324.538 euros. Esas teñen que ver cos programas de apoio ao comercio, do parque empresarial, con turismo e cos eventos que se celebran e que se organizan por parte desta área ao longo do ano. Ahora estamos vivindo un deles, que é o tema do Nadal, e que supón un revulsivo para a economía local moi importante, e ao que se suman tamén a Semana Santa ao vivo, ou, como decía, ese apoio ao comercio local, ou Samaín, feiras, etcétera. Por suposto, en este capítulo 2 tamén están incluídos gastos, estou falando do máis salientable, tamén están incluídos servicios xerais importantes como alumeado, auga, saneamento, etcétera, iso por un importe de 1.273.000 euros, dos que casi 400.000 solo se corresponden cos gastos de alumeado público. É importante tamén en este momento recordar que Allariz ten 85 km cuadrados e 92 núcleos de población, e, por tanto, o gasto solo en alumeado público ascende a esos casi 400.000 euros. No que ten que ver coas inversións que aparecen aquí detalladas no anexo de inversións, ascenden a un importe de 1.340.470 euros, e que se reparten en base a ese plan de financiación tamén destas inversións que aparece detallado en ese cuadro, e que teñen que ver tanto ca pavimentación de vías e camiños, que ascenden a 170.000 euros, nos que 60.000 son do plan marco, 60.000 son da Diputación a través do Cooperou, e 50.000 son de fondos propios, pero tamén son outros, como pode ser o programa RE Porta a Porta. Aquí seguimos o mismo criterio. En programas como o RE Porta a Porta hai unha cantidade sensiblemente inferior á cantidade que vai aparecer cando fagamos a conta xeral e cando liquidemos este orzamento do 25, esta anualidade do 25, pero iso por ese criterio de prudencia damos por feito que, vistas as inversións que se fixeron este ano con respecto a ese programa, non se van a repetir algunhas desas inversións, e, por tanto, tampouco somos candidatos a volver a repetir algunhas das concesións que tivemos ahora, e, por tanto, optamos a rebaixar esas expectativas con prudencia para quedarnos no que ven sendo habitual. Hai unha partida que resulta chamativa, porque habitualmente son 20.000 euros os que están na partida de adquisición de maquinaria e vehículos, e en esta ocasión ascende a 132.000 euros. O motivo deste cambio, no que 100.000 son da Diputación e 32.000 do Concello, é que o Concello leva anos solicitando acollerse aos convenios de colaboración que ten a Diputación e a Xunta de Galicia para a dotación de tractores e desbrozadores, no que os concellos poñen o IVA e entre as dúas administracións aportan a financiación para o tractor. Por fin, esta vez tocounos a nós, chegou o momento, tocounos a nós, e, por tanto, vamos a ter que facer a licitación ahora neste exercicio, e o que fixemos foi dotar unha cantidade un pouco maior por a posibilidade de poder algún dos aperos que vayan complementarios ao tractor, e, por tanto, se hai unha financiación superior a esos 20.000 euros, que teñamos un pouco de marxe. Esa razón de que, en lugar dos 20.000 euros que habitualmente, como sempre, en previsión
pequena maquinaria, sobre todo, que haxa que comprar, pois nesta ocasión aparecen esos 132.000 euros. Bueno, no que ten que ver co cementerio de Vilanova, vou a repetir aquí que este é un clásico, o cementerio de Vilanova, tanto en ingresos como os gastos, e que non se leve executado nin en ingresos nin en gastos. En este caso, dificultades que non teñen moito que ver con nós, sino máis ben, coa aprobación do dominio público hidráulico e de onde está situado precisamente o noso cementerio, que esperemos que se poda no 2026 chegar a un acordo coa Confederación Hidrográfica e que podamos finalmente desenvolver este proxecto. É verdad que agora estamos traballando en unha alternativa que situaría poucos metros, pero algo máis arriba o tema, ainda que moi escaso, pero que vemos a ver se así fora posible tamén facer esa ampliación que levamos tempo intentando facer. Nos programas de aforro de eficiencia enerxética, aquí tamén os membros da corporación son coñecedores de que levamos feito un esforzo importantísimo no que ten que ver con políticas de aforro de eficiencia enerxética que nos ten levado non só ao que é o cambio de luminarias a LED no alumeado público, en edificios municipales, sino en todo o que ten que ver coa instalación de placas fotovoltaicas e aerotermia. Estamos en moitos dos edificios xa municipales executando tamén na actualidade algunha das subvencións plurianuais que temos e, por tanto, aparecen aquí reflexados tamén esos 120.000 euros. No Festival Internacional de Sardins, como ben aparece aquí, ten un presuposto de 80.000 euros, dos que 30.000 son aportados pola Diputación Provincial de Ourense a través dunha subvención nominativa e 50.000 euros son aportados con fondos propios e que se financia fundamentalmente coas entradas ao Festival de Sardins, que, como ben saben tamén os membros da corporación, o visita en un número moi elevado. Estamos sempre falando de miles de visitas. No que ten que ver ca mellora dos parques infantis, sempre todos os anos se fai unha mellora de parques infantis e se cambia algunhas das instalacións que hai, por iso sempre metemos unha partida para poder acometer esas melloras de parques infantis. No Fondo de Compensación Ambiental, os 35.000 euros se corresponden á subvención que solicitamos sempre conxuntamente Vilar de Santos e Allariz, e que incluye a xustificación en capítulo 2 de persoal, en capítulo 1 para o Concello de Vilar de Santos de persoal, e no que ten que ver con capítulo 6 que o que facemos nos de inversións, que é a solicitude que se ven facendo históricamente. No que ten que ver coas excavacións de Armea, aí temos convenio ca Universidade e tamén un acordo coa Diputación Provincial, coa Xunta de Galicia, e coa Diputación Provincial. Este ano, en este exercicio 2025, foi diferente. Para o ano que ven, en principio, vai ser da mesma maneira, por tanto, está contemplado aí. En este exercicio, a Xunta contratou directamente o servicio, en lugar de facer o convenio, fixo un contrato de servicios directamente coa Universidade e, por tanto, nos habitualmente o que temos é o ingreso e o gasto. Nesta ocasión se fixo o contrato directamente, que a nos é unha fórmula que tamén nos sirve. Para o ano que ven, en principio, retomaríamos outra vez o do convenio e, por tanto, volve a aparecer aquí. No Parque Empresarial de Chorente, aí estamos facendo cada ano un esforzo para ir por fases. Primeiro fixemos o cambio de luminarias a LED, facendo inversións aí. Despois estamos por diferentes fases facendo as novas capas de rodadura. Queda un tramo pequeno por aí, que sería o equivalente a uns 48.000 euros ou un pouco menos dos 48.000 euros, e que ten que ver coa parte, por recordar, este parque empresarial se fixo polo sistema de compensación, e hai unha zona que é a que ten que ver cas parcelas que son propiedade dos que eran os antiguos propietarios, que queda esa parte por aí que é onde non hai empresas e, por tanto, están consignados os 48.000 euros. Proxectos da Reserva da Biosfera, é a cantidade que nos corresponde a cada concello membro de reservas de biosfera, que son 30.000 euros. No Plan Allariz 2020, que está dotado exclusivamente con fondos municipais, esos 173.470 euros, donde se meten todas aquelas peticións que veñen facendo, todas as que damos acometido por parte dos diferentes núcleos de población e que ten que ver con arreglo de patrimonio, con arranxo de airas, etc.
con infraestructuras para servicios municipais. Este ano decidimos tamén que íbamos a facer unha aportación de fondos propios de 40.000 que nos permitira complementar a financiación allea, a financiación externa, para intentar non ir a modificacións de crédito despois, para complementar subvencións e para complementar partidas que se imputan aí subvencións nas que temos que facer aportación, e, por lo tanto, por eso suma este ano unha cantidade maior de 138.000 euros. En outros anos o que facemos despois son modificacións de crédito. Vista a experiencia tamén de anos anteriores, decidimos facelo xa ahora. Fixemos unha modificación de crédito fai pouco e isto pretende axustalo aínda máis. Corrección de países paisexísticos o mesmo, son 30.000 euros, por lo tanto tal vez está computado, igual que na mellora de infraestructuras turísticas, que tamén son 30.000 euros, e por lo tanto tamén se computan exclusivamente esos 30.000 euros, con, un dos casos, con unha aportación municipal que completa esos 30.000 euros da totalidade do proxecto. E no que ten que ver con equipos para procesos de información, ten únicamente que ver ca renovación que se fai cada ano de equipos informáticos cando é necesario. Complementa esta explicación a débeda municipal. Aparece tamén na documentación que se enviou aos grupos, que a débeda, o capital pendente de amortizar a 31/12/25 ascende a 2.132.209,19 euros, e, por tanto, unha amortización anual que se fai sempre no mes de xuño nunha única cuota de 200.395,98 euros, dos que 5.967 son intereses. Isto que nos sitúa en unha débeda do 38%, por tanto, moi lonxe do que veñen sendo os límites legais, e, por tanto, tamén demostra o compromiso que fixo o Concello de Allariz ao longo destes anos por unha reducción da débeda que nos sitúa, como decía ahora mismo, con un único préstamo a longo plazo e con ese 38%, unha vez que se amortizaron xa o resto de préstamos e as operacións a curto que o Concello tiene. Por rematar xa e para dar a palabra aos grupos municipais, un vistazo tamén rápido a estas contas permite ver que os gastos correntes ascenden a 6.053.159 euros e os ingresos correntes a 6.744.231 euros. Eso creo que dá un pouco conta do equilibrio que existe nas contas municipais, da capacidade que ten este Concello para pagar os seus gastos correntes. Así tamén o demostran as liquidacións e as contas xerais que presentamos, os períodos medio de pago a proveedores e demais, e que garante poder asumir o pago da débeda que este Concello ten e ao mesmo tempo poder complementar as inversións que se realicen e a financiación que recibimos para esas inversións. Isto, así, máis ou menos detallado, son a radiografía das contas para o exercicio 2026, e ora damos a palabra para que os grupos municipais plantexen o que consideren. Grupo Municipal Popular. A pesar do tempo que dedicou a señora alcaldesa ao tema de inversións reais, a nos parecenos ese un dos puntos precisamente máis débiles do orzamento. Aquí pasa algo parecido que comentábamos antes en a cesión do contrato da Torre Lombarda, é dicir, técnica e xurídicamente parece correcto, pero creemos que se debería xa empezar a replantexar o modelo de orzamento que temos no Concello, porque dentro do Concello as inversións reais son 1.340.470 euros, que representan o 17,5% do orzamento, porque temos porcentualmente unhas cantidades moi elevadas en gastos de persoal que representan o 41,62%, e en gastos en bens correntes e servizos que representan o 36,13%. De feito, dentro das inversións reais, dese 1.340.000 euros, a Xunta aporta 498.150 euros, a Diputación 288.498 euros e o Concello tan só 553.822 euros, que é o 41,32% das inversións previstas en orzamento, e que representan solamente o 7,23% do orzamento total. Entón, en cuanto á cuantía,
hai algo que deberíamos modificar para tratar de mellorar este apartado. Un segundo tema é que levamos anos abandonando os nosos núcleos rurais e as inversións que se prevén para os núcleos rurais seguen a mesma liña. É dicir, aos nosos núcleos rurais temos que dar un tratamento similar ao que se dá á vila. En a vila, ademais, os orzamentos que se fagan, digamos, están máis concentrados e son, digamos, máis eficaces porque se concentran en menos superficie en proporción, pero en os núcleos rurais evidentemente salen máis caros, pero temos que facer un esforzo. A alcaldesa mencionaba de que temos 92, 93 núcleos rurais en 85 km cuadrados de extensión. Esa é unha magnitude similar á media de Galicia. Hai municipios, sí, hai municipios que teñen maior número de núcleos en proporción por kilómetro cuadrado. De feito, a media de Galicia anda en torno a un núcleo de población por kilómetro cuadrado. Aquí pasamos moi pouquiño esa media. Entón, hai municipios que teñen bastante máis que un núcleo de población por kilómetro cuadrado. Eso, se non míreno, é así. E hai municipios, especialmente en Ourense e Lugo, que teñen bastante menos, como, por exemplo, a parte sur e a parte oriental de Ourense. Pero hai moitos municipios que sí teñen máis. É dicir, Allariz está prácticamente en a media do número de núcleos rurais por kilómetro cuadrado que hai en o conxunto de Galicia. Todo non é que seamos un caso tan excepcional. Pero eso non quita que debamos mirar por os nosos núcleos rurais e facer as inversións acordes con eses núcleos rurais. Por exemplo, asfaltado. O asfaltado debemos ter especial cuidado, xa o comentamos en outros plenos. Se outros concellos con menos posibilidades económicas que Allariz poden facer pavimentación con aglomerado en quente en as estradas, en Allariz con un orzamento de 7.658.000 euros podría e debería facelo. Pavimentación o interior dos núcleos, logo volveremos a comentar máis adiante, por favor, absteñerse de facer pavimentación o interior dos núcleos con asfalto. Deberían ir a solucións de formigón ou solucións mixtas de formigón e granito. En todo caso, seguimos tendo núcleos rurais que total ou parcialmente carecen de saneamento. Antes falouse precisamente da partida de auga e saneamento, seguimos tendo como fai anos, é dicir, aí non evolucionamos. Seguimos tendo núcleos rurais, algúns sin saneamento ningún e outros con un elevado número de casas sin saneamento. E creemos que se debe solucionar ese tema. Entón, con carácter xeral, pensamos que se debe reconsiderar de cara a futuros orzamentos o orzamento tratando de buscar un maior porcentaxe para inversións a realizar reais, porque o porcentaxe que temos é realmente moi baixo, algo nos falla. Eso non quita que valoremos positivamente a prudencia con que está feito o orzamento, prudencia da que falou a señora alcaldesa ao principio. Pero nós pensamos de que hai que reconducir un poquinho os conceptos que hai dentro do orzamento. A parte do Grupo Socialista. Sí, grazas. Non cabe dúda da importancia que ten un festival de sardíns para tanto a nivel local como a nivel internacional, pero gustaríanos que tivera unha continuidade na marxe dereita do río Arnoia, ata o pontón do Briñal, que segue aínda derruído. Hai un camiño que é prácticamente casi impracticable, un sendeiro de pescadores moi estreitiño, e pola outra beira si que un camiño de senderismo bo. Entón, aí faríase unha boa ruta de sendeirismo entre onde acaba o Festival de Sardíns ata o Ponte de Briñal, poder cruzar e pasar ao outro lado. Según o Reglamento do Dominio Público Hidráulico, no seu artículo 162, compete ao propietario da ponte a súa conservación e o propietario o Concello de Allariz. Entón, queríamos saber en que situación está isto, se se pensa en cometer obras ou non, e, sobre todo, desentullar a zona, porque hai troncos de árboles ali. Por outra parte,
se se pudiera contemplar o cambio da rede de tubaxe de abastecemento onde hai máis recurrencia de avarías, que hai sitios onde están constantemente rompendo. Outro punto sería atallar a situación vulnerable dos fornos de Santa Mariña. É unha cripta que contén laudas sepulcrais e contén un patrimonio histórico importante, está aberta e bastante vulnerable. Por outra parte, a conservación dos centros sociais, en concreto de Gundías, que leva agardando por arreglar o tellado dende o ano 2024. Nada máis, moitas grazas. Vale, pois moitas gracias, así vou intentar ser moi breve, non? Vamos a ver, o Concello de Allariz ten unhas inversións que son, efectivamente, do 17%, eu creo que de 7.658.000, que 1.340.000 sexan de inversións, non é unha cantidade nada desdeñable, tendo en conta que estamos falando dun 17% cando a propia Diputación ten o 8%. Bastante máis lonxe do que pode ter o Concello de Allariz, e, por tanto, de 7.600.000 con 1.340.000 sexan de inversións, eu creo que é unha cantidade realmente importante. Pero hai unha cuestión con respecto a isto, non? É verdad que moitas veces se miden os orzamentos en función das inversións. É certo tamén que as inversións son máis vistosas e que, por tanto, cumplen unha doble finalidade. Electoralmente son máis vistosas e a maiores dotan tamén de novos servizos ou de novos equipamentos, non? Pero hai unha cuestión importante en iso, e que o Concello de Allariz fixo un esforzo ao longo de todos estes anos moi importante, e iso supuxo tamén que se endebedara tamén de maneira moi importante para crear unha rede de equipamentos municipais que fixera posible que estiveramos na situación na que estamos agora. Éramos e sabíamos, e somos consecuentes tamén en eso, que crear toda esa rede de equipamento e de infraestructuras que se creou no seu momento e que foron obxecto de moita crítica por o endebedamento que supuxo facelo, conleva agora unhos gastos maiores de mantemento, e, por tanto, canto máis equipamento tes, cuantas máis inversións tes, lóxicamente tamén incrementa o capítulo 1 ou o capítulo 2, dependendo de que xestiones directamente, como é o noso caso, e por iso o capítulo 1 ten esta cuantía, ou que o xestiones, que o manteñas e que xestiones a través de empresas externalizado, e ademais, despois asumindo tamén o que son os costes de mantemento, a parte da xestión, a través do capítulo 2. Entonces, aquí non hai fórmulas milagrosas, nin máxicas. Se creas equipamento, despois tes que dotar capítulo 1 e capítulo 2 para facer o mantemento destas instalacións, que é un pouco a situación que temos agora. Temos un gran equipamento no Concello de Allariz, e iso supón que temos un capítulo 1 e un capítulo 2 elevado, pero que, como decía, que este gasto corriente é inferior o ingreso corriente que temos, con un marxen tamén importante, que, por tanto, nos dá a posibilidade de ter unha capacidade tamén inversora aí. Podría terse de outra maneira, pero tamén é certo que así non teríamos disfrutado de equipamento e dos servicios dos que disfrutamos ahora e da calidade da que disfrutamos agora mesmo, non? E eu, con respecto a isto tamén, é certo que a todos nos gustaría poder facer en un ano, en poucos exercicios, moitas máis inversións e moitas máis cousas. Eu creo que deben facerse ca cautela necesaria para poder ser capaces de asumir despois o mantemento das inversións que se van facendo, pero tamén coa idea de que non podemos deixar atrás os servicios que se prestan, porque é verdad que poderíamos destinar máis a capítulo de inversión, pero tamén sería a coste de eliminar algún dos servicios que se prestan. Ou tamén habería a posibilidade de ter un marxen maior se aqueles gastos que teñen que ser asumidos por parte da Xunta de Galicia, como mencionaba antes, a dependencia ou o mantemento dos centros docentes e demais, foran asumidos por quen o ten que facer e non polos concellos. Eso nos daría €500.000 máis. Así, de un plumazo, €500.000 máis para poder ter unha capacidade económica maior, pero a realidade a día de hoxe é que estamos asumindo competencias propias e impropias, non? E, por lo tanto, a pesar de estar asumindo competencias propias e impropias, somos capaces de chegar, de todas formas, a un nivel de inversión como o que se detalla aquí, non? E, por lo tanto, a nos gustaría que non só se dera esa circunstancia, sino que aquilo que pagamos todos os veciños cada vez que nos chega o recibo da auga,
e que ten que ver co canon de saneamento que despois por parte de Galicia se repartira de forma homoxénea entre os diferentes concellos, porque nos levamos aportado nos últimos anos máis de 1 millón de canon de auga e saneamento e as inversións que ten feito a Xunta de Galicia aquí en auga e en saneamento é cero, nada, absolutamente nada. Nada, non? Por tanto, está facendo o Concello en solitario, a pesar de estar aquí todos os veciños e veciñas de Allariz pagando ese canon de saneamento que teóricamente vai destinado a esa mellora de infraestructuras que teñen que ver con estos servicios, non? No que ten que ver co Festival de Sardins, bueno, o que é a propia dimensión do Festival de Sardins, bueno, nos consideramos que o axeitado, é certo que efectivamente, nos dentro do plan de sostibilidade turística meteramos unha mellora da senda na liña na que estaba comentando vostede tamén. A gran decepción nosa foi que ese proxecto tivemos que eliminalo porque non foi dictaminado positivamente, non conseguimos que a Confederación Hidrográfica dera os permisos para poder efectivizar boa parte desas actuacións e, por tanto, nos obligou ao que é xusto o centro urbano, a área urbana, que ten que ver desde Vilanova, pequenos arreglos, reparacións que hai entre Vilanova e a Cierrica e que se acometerán agora. Partíamos dun plan que era bastante máis ambicioso e que, por desgracia, non hai autorización para poder executalo, non? E é algo realmente curioso porque a xustificación que se dá é precisamente o dominio público hidráulico. Estamos cansados de ver paseos fluviales feitos pola propia Confederación Hidrográfica ou feitos ou financiados pola propia Xunta de Galicia e, curiosamente, aquí é o único concello xunto coa capital con Ourense no que parece ser que existen os estudios da DPH e que, por tanto, que imposibilitan actuacións como algunha das que pretendíamos, que nos plantexan, por pôr un exemplo do máis absurdo que se pode escoitar, a senda do río á altura de Vilanova, da praia de Vilanova, que todos conocemos, onde está a piscina, por encima da cuberta da piscina municipal. Por aí é por onde sitúa a DPH o sendeiro que debería discurrir por esa zona, non? Barbaridades absolutas que temos a sensación algunhas veces de que vivimos nun mundo paralelo, non? Que non ten nada que ver co sentido común e que ten que ver, sobre todo, con uns cálculos hidráulicos que se fan a través de uns programas informáticos de unha empresa belga, creo que nos comentaron que era, e que aplican uns cálculos que valen para Valencia, para Allariz, para Marruecos e para Guadalajara. O sea, un absurdo, e polo que se ve, as confederacións hidrográficas non están ahora mismo pola labor de facer o seu propio cálculo para cada unha das demarcacións, que sería o razonable, que esos programas informáticos que adquiren, que despois cada confederación os adaptara á súa propia conca, que sería o lóxico. E o que nos trasladan a que faga o Concello os cálculos hidráulicos para contrapoñer a DPH que presentan eles para todos e cada un das concas que hai en todo o Estado. O sea, unha auténtica locura que nos podemos presentar un estudio, Baños de Molgas outro e a Merca outro, unha auténtica locura, non? E entonces, ao final, algúns programas nos obligan a ser máis pragmáticos e en lugar de facer o que nos parecía máis ambicioso, o que é viable e o que é factible. Por desgracia, en algunhas ocasións ten que ser así. E, efectivamente, hai cuestións que competen por parte da Confederación Hidrográfica nas discusións que temos con eles ao propio Concello, e sería un detalle que, ao ser competencia do propio Concello, que tuveramos facilidades para poder facelo, porque temos que facelo nós, pero a autorización a dan eles. E entonces, con unhas condicións, algunhas veces, que o que fan é inviabilizar que se poda facer a execución, algunhas veces, do que se pretende reparar. A presa do Briñal, en algúns casos, é un bo exemplo, no que cando fixo a Confederación Hidrográfica, a través dun acordo o levantamento dese pasal, podía facerse dunha maneira determinada, se fai o Concello, resulta que non se pode facer desa mesma maneira, non? E entonces, é algunhas veces complicado e, ademais, sobre todo, resolvelo cando o río está abaixo e se pode facer, e, por algunha destas cosas ainda estamos esperando, e o río xa creceu 3 veces, casi, non? En algunha delas, e ainda estamos esperando pola autorización para facelo, que teóricamente nos iba a chegar, non? Entonces, isto é algo que, xa o temos comentado en máis dunha ocasión, que se ten trasladado á Confederación en máis ocasións.
No que ten que ver co cambio da rede de saneamento, onde hai averías recurrentes, eu non sei se o comentamos algunha vez, se non o digo agora xa, iso que fai tan importante o estudio económico para a licitación do novo contrato da concesionaria, non? Porque aí temos que facer, e boa parte do traballo xa está feito, o adiantábamos outro día, porque tuvemos unhas subvencións para poder facelo e fomos adiantando algún desos traballos, algún deles, para poder ver hasta onde alcanza as inversións que hai que facer e a partir de aí, entonces, bueno, pues ver o contrato que teríamos que ter ca empresa concesionaria para que se foran executando esas inversións. Por eso é importante tamén, unha vez que teñamos esos cálculos, pues convocaremos tamén a todos os grupos para velo, porque da cuantía que salga desas inversións que hai que facer aí, pues teremos que tomar as decisións no que ten que ver tamén cos plazos dese contrato para que se podan amortizar esas inversións. E despois, bueno, pois que a situación dos fornos de Santa Mariña non é patrimonio municipal, é dicir, non é patrimonio municipal, entón nós o que estamos facendo é mantemento e limpieza do entorno na medida das posibilidades que nós temos, porque consideramos que, bueno, que Santa Mariña é un punto estratégico para Llarín, ten un conxunto histórico-artístico admirable e que, por tanto, bueno, pues aí levamos feito un esforzo moi importante, e é certo que a iglesia inmatricula, pero despois o mantemento, bueno, pues xa é diferente, non? Inmatricular todas as propiedades sí que eu creo que está moitas veces máis áxil para inmatricular que para despois asumir o mantemento, e entonces, bueno, pues nos lle propuxemos fai un tempo un convenio, pero que non se chegou a firmar, para o que era a xestión dese patrimonio histórico-artístico de Santa Mariña da Auga Santa, se non renunciamos e que en algún momento, bueno, pues poda ser posible. Creo que non había ninguna cuestión máis. O tema dos locais sociales. Bueno, no caso de algunhas cuestións que ten que con dúas actuacións que están pendientes aí, unha en Gundiás e outra en outro núcleo tamén, aí non ten que ver con que non existan fondos disponibles, que sí que existen, e que aí o último compromiso que tiñamos coa empresa que vai executalo agora non acabou aínda, porque é verdad que o tempo non o permitiu, as obras que se están facendo en Roiriz e San Miguel de Torneiros, no forno e na recuperación ali do manantial e da mina en Roiriz, quedaron en que cando acaben esas dúas obras irán para Gundiás, para o local social de Gundiás, pero bueno, a cuberta do forno de San Miguel de Torneiros non está rematada aínda, entonces, bueno, están a piques de rematala, o sea, supoño que a semana que ven estará feito e entonces pois irían xa para aí. Teríamos que ver agora, porque é verdad que as empresas de construcción teñen un parón en Navidad, non sei cuál das semanas sería, pero irían xusto agora en cuanto rematen San Miguel, que se non remataron hoxe, pois é posible que rematen mañá ou que estén así a punto, porque estaba xa para rematar. De feito, nós temos preparado xa toda a documentación para certificar, porque se non é hoxe mañá, en principio damos por feito que está rematado. Se non hai máis cuestións, o segundo turno. En orzamento de Reatur, na parte de balance activo, hai o apartado A activo non corrente 1.925.000 euros, sen embargo o activo corrente son 65.000 euros, e indo o patrimonio neto pasivo, pois o patrimonio neto é 1.960.000 euros, sen embargo o pasivo non corrente 3.786 euros e o pasivo corrente 26.712 euros. Dado o orzamento que hai en Reatur, queremos que se pode reconsiderar a incorporación da actividade de Reatur a actividade ordinaria dentro do propio Concello. Xa o comentamos en algunha ocasión anterior, é dicir, non ten moito sentido que funcione a sociedade independente do Concello coa actividade que está facendo Reatur. A actividade que está facendo Reatur debería facela directamente o Concello. Eso é unha cosa. E outra cosa, se nos poden facilitar o desglose das cantidades asignadas aos membros do equipo de goberno. Bueno, quero insistir en relación que comentou a alcaldesa. Evidentemente, cando hai unha cantidad importante de inversións feitas, hai que destinar a mantemento unha parte importante do orzamento. Iso pode ter unha razón de ser en a vila,
pero os núcleos rurais é que siguen desfasados en canto a inversións necesarias. Insistimos en ese punto porque é así, teñen coñecemento desa situación. Entón, hai que facer un esforzo en facer inversións necesarias en núcleos rurais. E, ademais, que esas inversións sexan correctas. Non botar unha capa de asfaltado que queda aí a gravilla e tapar pavimentos de formigón con capas de novo asfaltado, que non é asfaltado en quente, ademais. En canto á vila, unha inversión pouco costosa que creemos que é sencilla e viable e que ademais é necesaria, que podría ampliarse a zona destinada a autocaravanas, para que as autocaravanas vayan á zona de autocaravanas previstas para elas e que non ande pululando por a vila adiante. Bueno, aí estamos dando voltas efectivamente ao tema da ampliación e ao tema de aumentar aparcamento disuasorio tamén en esa zona. Tamén temos outro aparcamento disuasorio en outro lado que vamos a preparar cando o tempo o permita para poder, bueno, pues mellorar no que ten que ver non en todas as datas do ano, pero sí con eventos como por exemplo o ano Nadal, que sí que hai pues unha demanda importante de espacio. No que ten que ver, bueno, cas contas con Reatur, efectivamente, en algunha ocasión tense trasladado a posición do Partido Popular de que servicios que se prestan a través da empresa municipal de Reatur se presten directamente a través do Concello. Nós aí temos manifestado en máis dunha ocasión que non somos que non compartimos esa idea, que non somos partidarios de facelo así e que cando se fixo así non era por unha cuestión arbitraria ni por crear unha empresa, sino porque isto nos permitía, por un lado, acudir a financiación privada, subvencións que as sociedades poden acollerse para a súa actividade e que nos parecía, ademais, que para xestionar os servicios que se ofrecen desde a propia Reatur S.A. era moito máis áxil e moito máis sinxelo coa fórmula da sociedade. Se non o fixéramos así e estivéramos facendo a través do Concello, pois estaríamos facendo desde o aluguer dun poni ou desde unha visita cultural ou tal, a través de cartas de pago, etcétera, etcétera, que non ten ninguna axilidade, ninguna eficiencia, ni ninguna eficacia, non? Entonces, nos parece que hai determinadas cuestións que hai de desenvolvelas de xeito empresarial e que nos permiten, aparte da financiación, esa axilidade que nos permite prestar servicios como esos que claramente con unha estructura como a do propio Concello é ben difícil, incluso cando hai algunha demanda complementaria e que algún dos grupos que veñen e que atende a propia empresa municipal Reatur S.A. e que ao mellor fan uso da piscina municipal ou das canchas de tenis ou de pádel ou demais, algunhas veces é un auténtico problema con estes grupos que teñen que xustificar os pagos, ter que facer as cartas de pago desde os concellos, facer o tal, con uns líos cos centros de ensino moitas veces e con outros realmente complicados. Se iso estendemos a cada unha das persoas que vai ao camping, que vai a un bungalow, que vai tal, no Concello non faríamos outra cousa máis que estar facendo cartas de pago e demais, que dicir que non ten ningún sentido, a noso parecer, estar facendo unha xestión dese estilo a través da propia administración e non a través dunha fórmula mercantil. Sometemos entonces a votación ao orzamento municipal para 2026. Votos a favor? Votos en contra? Vale, pois apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG e do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular o punto número 5 que ten que ver co orzamento da anualidade de 2026 do Concello de Reatur S.A. Punto número 6, no punto número 6 temos solamente unha toma de razón que non é obxecto de debate, sino que hai que dar razón ao pleno do escrito presentado polo Partido Popular no que se dá conta de que, considerando a renuncia de Luz do Porto Real como concelleira de Allariz, que comunican que a designación como portavoz nacional que fai o propio portavoz municipal do grupo do Partido Popular como fai como queda agora mesmo como titular José Benito Grande Rodríguez, como suplente José Daniel Rodríguez Pérez Rodicio, Pérez,
e comunican tamén a través deste mismo escrito a designación dos representantes que sustituyen a Ludo Porto Real nas comisións de persoal e interior, onde era ela a concelleira Ludo Porto titular, e quedaría como titular José Benito Grande Rodríguez e como suplente José Daniel Rodicio Pérez. Isto, como dicía, únicamente a efectos de dar conta para que se teñan conta ahora para a composición das novas comisións. Ben, rematado entonces o pleno ordinario ás 20:30. Pode haber rogos a preguntas? É un pleno extraordinario. Non sei, por eso pregunto. En pleno extraordinario, se queres, bueno, unha. Porque es que despois xa escoito eu a secretaria. Vale, unha. Sí, despois xa escoito a secretaria. Vale. Sí. Que licencias de antenas de telecomunicacións se tramitaron os 5 últimos anos e a cantas se lle deu licenza? Non sei, xa o miramos. Vale. Non sei. Vale. Ben, pois levantamos entonces a sesión sendo as 20:32 horas.